A directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, visitou esta mañá o cole de Rubiáns. Ali alumnos de diferentes cursos puideron coñecer un pouco máis do seu traballo á fronte de Turismo de Galicia. Están escoitando os nenos de terceiro, cuarto, quinto e sexto. E logo rematar, o alumnado de sexto vaille facer unha entrevista no que, lle farán preguntas tanto do aspecto de turismo como de a súa chegada ao posto e se atopou dificultades polo feito de ser muller para desenvolverse o traballo. Como ven sendo habitual nesta escola de Vilagarcía, cada curso dedican a unha actividade concreta. Neste caso, versa sobre como é a nosa comunidade. Sí, o proxecto deste ano é coñecer Galicia. Non solamente estamos enfocando cara ao turismo, estamos falando de oficios, estamos falando de os sectores, os tres sectores, a economía que temos nos diferentes lugares. Agora vamos falar tamén de migración, estamos dándolles a coñecer tamén a literatura, o arte, un pouquiño. Si vedes aí un montón de nomes de povos, nomes raros de povos que ao mellor chaman moita atención ao velos, pero se nunca os ves non van a darse conta de que está aí. Sen dúbida, unha actividade que a vos seguro traerá consigo moito aprendizaxe e que axudará a que estes pequenos cidadás de hoxe e que serán os do mañá comecen a coñecer máis a fondo a súa comunidade e as súas costumes.